a las 10 y me he quedado en la cama más de 3/4 de hora. Y he merecido la pena. Moi boas, benvidos a unha nova edición de Moi Celeste TV. Xoves 21 horas. Ese horario escollido, horario fixado para o partido de ida das semifinais da Copa do Rei. Non fai moito que chegamos á última semifinal, foi o ano pasado, pero en circunstancias moi diferentes. O partido de Balaídos chegaba despois de perder 4-0 na ida en Sevilla. Sabía que facer unha remontada pois épica, moi complicada, evidentemente. Chegamos a poñernos 2-0 con un penalti a favor, pero non foi posible. Aquel Sevilla era moito Sevilla e o resultado que traía da ida era un resultado prácticamente imposible de remontar, podemos decir. Este ano enfrentámonos ao equipo que queríamos antes do sorteo. Todos en Vigo querían o Alavés, igual que en Vitoria querían o Celta. Por tanto, todos contentos, polo menos na previa. Veremos a ver, cando remate o partido, cando remate a eliminatoria, quen dos dos está contento. Este partido do vindeiro venres é un dos partidos máis importantes que se xogaron en Balaídos nos últimos anos. Moito máis importante que o da semana pasada, porque o da semana pasada, ainda que supoñía eliminar un equipo como Real Madrid, eran os cuartos de final da competición. Por tanto, evidentemente, a semifinal sempre ten un puntiño máis de importancia e tamén, por suposto, de nerviosismo na previa. Eu, polo menos desde que rematou o partido do Leganés, xa estou pensando nese encontro, e incluso antes xa estaba pensando en un partido que pode ser épico. Todos, os máis veteranos recordamos aquel partido en Tenerife, que nos permitiu dar o paso á final da Copa do 94, cos goles de Vlado Gudo, inolvidables, ou aquel partido no Camp Nou, no ano 2001, no que retiramos a Guardiola, non nos olvidemos, retiramos a Guardiola eliminando Barcelona e accedendo a unha final. En ambas atopámonos co Zaragoza, e o Zaragoza gañounos de distinta forma. No 94 era mellor que nós e gañounos en penaltis, no 2001 era peor que nós e gañounos por un claro 3-1. Este ano Zaragoza non está, por tanto, se hai algo que temos por noso favor. Vamos a ver se somos capaces de eliminar o Alavés, que é moi complicado. É evidente que era o rival que queríamos, porque lógicamente Atlético de Madrid ou Barcelona son equipos con maior potencial, eso é evidente, pero a vez é un equipo que vai a ser moi complicado, moi complicado, sobre todo porque quizás xenere Vigo, non sei, quizás xenere no entorno menos interés o mellor que pude xerar o partido de Madrid, e iso faga que o Celta teña menos apoios no estadio. Non me gustaría que fose así, espero que non sexa así, pero podría pasar, ¿no? Entonces, vai ser unha eliminatoria ante un equipo que xa demostrou aquí, cando veo a xogar o partido de Liga, que ten moi boas maneiras, que Pellegrino está facendo un traballo fantástico. O Celta quedouse con un xogador máis ao principio da segunda metade, e non foi ata o minuto 83, creo recordar, cando Radoya marcou un 0 gol que deu a victoria, despois de incluso que uns minutiños antes Rubén Blanco tivese que sair a unha acción de Teo na que se plantou solo ante Rubén Blanco e puido poñer por diante o Alavés, e aí sí que sería complicado. Iso é o que temos que evitar este xoves, que pode pasar, que nos collan a contra. O Alavés é un equipo que sabe xogar a contra, sabe xogar tamén con balón, non ningún caso pois fuxe desa condición ou fuxe desa posibilidade de ser un equipo de posesión, ser un equipo combinativo, síntese máis cómodo aproveitando os espacios e as contras, pero é un equipo que ten moitos recursos en moitos aspectos. Por tanto, é un rival difícil, pero evidentemente para pasar a unha final pois non che vai tocar o Figueras. Por tanto, lógicamente, basta encontrar con o normal, mellor dito, encontrarse con rivais previamente complicados como vai ser o Alavés. Hoxe queremos facer algo tamén especial para este día. Pedímoslle aos nosos amigos, colaboradores, Gustavo Agulla, del Fútbol Celeste, Javi Vaz, presidente do Centro dos Celestes, e José Montero, colaborador de moiceleste.com e abonado tamén de Ribalto. Pedímoslles que nos dixeran que farían, como celebrarían o pase a final, como celebrarían. Primeiro hai que conseguilo, obviamente, pero no caso de que o fixésemos, que farían, como celebrarían, como sería a súa sensación
pues de volver a unha final 16 anos despois. Isto é o que nos dixeron. Adiante. Que tal, Marcos? Que tal, amigos de Moi Celeste? Pois nada, boa pregunta. Se pasamos ao final, que farei? Bueno, polo de pronto, tomarme as pulsacións, comprobar que estou ben, que sigo vivo, que sobreviví un asunto, e despois, pois, darlle un bico, un abrazo a miña moza, celebrarlo con ela, e cos meus amigos, claro, dende aquí, dende a diáspora, pois chamarei a varios amigos, chamarei a miña nai, mandarei varios whatsapps e irei a dormir feliz e tranquilo. Despois o día seguinte irei a traballar e pedirei ao xefe un día libre para unha semana libre, sobre todo despois da final da Copa, para poder celebrar o título, porque este ano sí, este ano toca e imos a por el. Veña, un aperto a todos, gracias. Yo sinceramente a estas alturas no sé dónde voy a ver el partido de vuelta, el definitivo. No sé si voy a estar en Mendizorroza, no sé si voy a estar en el bar con los amigos, no sé dónde voy a estar. Lo que tengo claro es que yo me voy a abrazar con la gente. Me da igual que sean mis amigos en el bar habitual o auténticos desconocidos en la grada de Mendizorroza. La verdad es que no tengo ni siquiera el recuerdo de la semifinal del 94, era demasiado pequeño. Sí tengo la semifinal del 2001, pero es todo como muy a correr, ¿no? Me acuerdo sobre todo de la lesión de Jesuli, me acuerdo del partido de ida, pero tampoco me acuerdo exactamente qué hice justo cuando el árbitro pitó el partido, ¿no? Y al final me da pena no poder recordar con cariño cómo celebré esa semifinal. Yo creo que después de esos 5 años en segunda, todos debemos de tener claro que hay que saber disfrutar los momentos, porque luego nunca sabes cuándo van a venir baldadas y a veces durante mucho tiempo. Así que llegar a una semifinal no es fácil, apenas hemos llegado a 10-11, creo, a lo largo de la historia, así que aprovechemos y disfrutémoslo, y sobre todo abracemos a la gente, a los celtistas, que al final, los conozcas o no, están tan contentos como tú y también van a estar abrazándote y contando luego a sus amigos, a sus familiares, que se abrazaron con un auténtico desconocido en una fría grada de Vitoria. Si el Celta pasase a la final, lo celebraría con recuerdos. Recuerdos del camino, recuerdos de 5 años en segunda, con algunos jugadores y algunos entrenadores que casi mejor olvidar. También me acordaría de aquella final en 2001 con Mostovoy, aquel tempranero gol que nos dejó a esto de nuestro primer título. También, por tanto, me acordaría de Alejo, aquel fatídico penalti errado en el 94 o de la final en el 48. Porque al fin y al cabo esta será nuestra cuarta final en casi 94 años de historia. Una historia plagada de piedras en el camino, pero el camino, sin piedras, no sería un camino, al fin y al cabo. El Alavés será la penúltima. Después de superarles, y antes de esa final contra Barcelona o Atlético de Madrid, la celebración, me acordaré de todas esas piedras, de lo que nos ha costado llegar hasta ahí. Una cerveza supongo que caerá, sí, evidentemente, y también rápidamente organizar un buen viaje, ¿verdad, celtistas? A por ellos. Bueno, fantástico. Eu apúntome a todo, apúntome ao abrazo de Gus, apúntome a cerveza de Noni, de José Montero, e apúntome tamén unha chama de Jaiba, se me quere facer. Así que, bueno, se conseguimos, desde logo, calquera desas opcións será moi boa. Moi interesante. Agardemos que este partido de ida sirva ou sexa o primeiro paso hacia unha nova final. Eu vivín dúas, como contei antes. Gustaríame vivir unha terceira, sinceramente non sei que farei en ese momento. Seguramente pois vexe o partido a través da tele, o partido de volta, e non sei como reaccionarei no caso de que consigamos pasar, ¿no? Bueno, creo que, sobre todo, e creo que nesto pues, coincido coa maioría de vos, sentiría un orgullo tremendo, unha satisfacción, se aparezco monarca, o antigo monarca, non nos confundamos, e será unha noite, porque o partido rematará ás 11 menos cuarto, se non hai prórroga, que tamén pode ser, pero como mínimo ás 11 menos cuarto, por tanto será unha noite moi longa, na que seguramente, como me pasou na noite do triunfo contra o Madrid, pois dormirei pouco, e o día seguinte pois será duro. Pero bueno, todo eso merecerá a pena porque normalmente non nos soe pasar que nos clasifiquemos para unha final, así que eu creo que se a final da Copa do Rei estar aí, pois é algo fantástico, un soño feito realidade, e sobre todo, como ben decía Gus, porque pasamos 5 anos en segunda división nos que víamos o fútbol de élite pola televisión e víamolo como moi lonxano. Lembro esa eliminatoria no ano, a temporada 2009-2010, con Eusebio no banquillo e con moito canteirán, na que chegamos ata cuartos de final despois de eliminar ao Tenerife, que estaba en primeira en aquel momento, e o Villarreal, que era un equipo
pois, do nivel e da grandeza que ten agora, despois de eliminaros e plantarnos en cuartos ante un Atlético de Madrid que gañaría ese mismo ano a Europa League e perdería a final da Copa contra o Sevilla, empatamos a 1 no Calderón e tuvemos a posibilidade no partido de volta de Balaídos, pero aquel mal control de Noguerol, aquel roubo de balón de Forlán, bueno, o Atlético de Madrid é un equipo moi superior a nós, pero estivemos aí. Foi o momento máis glamuroso dos 5 anos no deserto e hoxe en día pois vivimos momentos así con máis frecuencia, pero non nos debemos olvidar de onde estivemos, non só onde estivemos arriba, non debemos olvidar que ganamos 4-0 a Juve, que gañamos en San Siro, que eliminamos o Liverpool, que lle metemos 7 ao Benfica, que xogamos 2 finales da Copa recentemente. Non debemos olvidar eso, pero tampouco debemos olvidar outros momentos que non foron tan agradables. Por tanto, iso debe nos servir para disfrutar desta semifinal, primeiro disfrutar de estar aí, e se pasamos, pois bueno, imaginadevos, non? Cada un de vos como celebrará. Gustaríame tamén que non só os nosos invitados do día de hoxe, senón vos tamén nos digades que faríades no caso de que o Celta se clasificase para a final. Por suposto, dando respeto a la vez, que é o noso rival e que merece todo o respeto do mundo, pero gustaríame saber como celebraríades, que faríades, que sentiríades en ese momento no que o árbitro pitara o final do partido e o Celta estivese xa clasificado para a gran final. Que faríades? Moitísimas gracias, podedes contestar nos comentarios deste vídeo, ben tamén na entrada que vamos a poñer en moiceleste.com. Non vos olvidedes, nunca vos lo pido, pero bueno, suscribídevos para ver os vídeos que subimos inmediatamente e compartide para tratar de que isto medre un poquinho. Pois nada, un abrazo a todos, un saúdo, moita sorte para os xoves, moita sorte común e, sobre todo, sede felices. No he vuelto a pensar en que esta pelea